As mouras son criaturas máxicas da mitoloxía galega, xeralmente asociadas a fontes, ríos e bosques. Descríbense como fermosas mulleres de pelo longo que viven en lugares encantados. Na lenda do dolmen de Dombate, cóntase que as mouras habitaban no dolmen e ocultaban un tesouro baixo a súa enorme lousa. O tesouro consistiría en moedas de ouro, xoias e obxectos máxicos de gran valor. Para atopar o tesouro, debe seguir unha serie de pasos. Atopar a chave. A chave do tesouro está escondida nunha cova preto do dolmen. Dice que a chave está custodiada por un animal máxico, como un moucho ou un corvo. Recitar un feitizo. Unha vez que teñas a chave, debes recitar un feitizo máxico diante do dolmen. O feitizo debe pronunciarse na noite de San Xoán, baixo a luz da lúa chea. Abrir a lousa. Se todo se fixo ben, abrirase a lousa do dolmen e poderase acceder ao tesouro. Non é doado atopar o tesouro. As mouras protexen o seu tesouro con trampas e feitizos, e só poderán obtelo aqueles que teñan un corazón puro e un espírito valente.